Gracias, Cinema. Raúl, por favor, César, acompañádame. Romero para ti. Romero sentados por aí. Ben. Estábamos aí comentando, o director de eu dice... A boa vida do amigo Raúl que xa votou así, xa se puxo casi como a min. Bueno, porque... Porque inda que non hai xira, eles non paran de traballar e a Dios gracias, bueno, pois están nos programas de televisión de Galicia e eu leguerme infinitamente que seades unhas das orquestas que temos, pois, como se di, residente, non se di dos DJ resident. Bueno, pois isto é un pouco tamén o que ocurre con Cinema, con Panorama e con algunhas outras. Para nos estar aquí, cantos máis días estemos, mellor, sí. Ademais, hoxe encantoume porque sei que lesistes para vir a bambolear con Raúl tres cancións que forman parte da historia de Cinema, non? Claro, eso é un día especial, por moitas cousas, entre elas que teño o meu irmán comigo outra vez nunha actuación, que para min é moi especial. Que se sabe a coreografía. Que se sabe a coreografía. Estaba mirando, digo, a ver si mete a pata. Para nada. É como andar na bicicleta, nunca se olvida, nunca se olvida. Que non se olvida. E se disfruta tanto... Pois é fácil volver, aínda que me fixe interrogar así un todo, pero para facerme o interesante. Non. Apetecíache, en definitiva. Tiña moitas ganas. Pasoume algo curioso, que non sei cantos anos tiñas cando empezaches, o decías, pero teño pouca memoria. Aquí, en Televisión de Galicia, 33. Pois estabas contento nas actuacións con 33, con 35, con 40, con 50. Estás sempre contento, así que me pasa igual que a ti. Non é algo que me disguste. É verdade, é dicir, eu teño a inmensa fortuna de que vir traballar, por chamarle de algunha maneira, e iso é unha fortuna, entón o mínimo que podes facer é, mentras o gardabicos pois o permita, botar un sorriso. Bueno, pero no teu caso non é finxido, é de verdade. Eu non son actor, entón eu cando me ríome porque me fai gracia. E cando estás cabreado... E se non me río. Xa non me cabreo por casi... Non paga a pena. Eu nada, eu cando... Co que está caendo... Ca que está caendo, paga a pena cabrearse por algo. É o que viñemos falando estes días, non? En realidad, a sorte que temos é reunirnos un día como hoxe, poder facer o que nos gusta, si é certo que máis que traballo é unha sorte. É unha fortuna. Falábamos da historia de Cinema, me imagino que xa hai varias xeracións de cinemistas, porque vos sodes ainda uns poliños, pero xa levades anos no... 15 anos. 15 anos, co cal... xa hai xente que pode ter 15 anos ou menos e xente que teña 30 ou que teña 40. Sí, o peor é agora abrir o teléfono e que te etiqueten bailando en TikTok con as chavaliñas así, bailando cinema, non sei que, e ti non sabes moi ben que é aquelo. De quen será filla? Pero que está facendo esta muller? Non sabemos de quen é filla. De quen será filla? Donde nos miraron? Donde nos viron? Mira unha cousa, Raúl, botar de menos os cambios de vestiario a toda velocidade. Creo que algunha vez, isto sempre nos gusta saber un pouco o que ocorre entre bambalinas, detrás do escenario, que é o que non se ve e ás veces é o máis gracioso de todo, non? Nos este traballo nos lo tomamos moi en serio. É sabido xa que eu, como decías, me dedico aos camións, infraestructura e tal. Pero César é o que leva o tema da imaxe, de toda, incluído a roupa. Incluído a de Piñeiro, porque cada día traes unha cousa. E outro día puxe, por Vigo, o pucho que me regalaste. A que funciona ben, eso... Bueno, hombre, eses días que había así de moito frío e tal, vaya que se o puxe. Pois, claro, el leva un listado con todas as roupas. E eu a veces... como dicen cos ordenadores, me dá o pantallazo azul. Queda a mente en blanco a veces, non quedo así e tal. En un día deses de verano, dime conta que César xa non estaba no escenario. Eu empecé a bailar e tal, e dixe, a roupa, hai que ir cambiarse. Entonces me metín. Nese momento saliu el vestido por outro lado. E cando saliu eu, estábamos os dous vestidos diferentes. Entonces dixen eu, antes de que se dé conta, voume meter e arreglamos o tema. E o tío dase conta de todo. Entonces, cando eu me metín, veu el detrás, non nos cruzamos e salimos outra vez diferentes. Diferentes outra vez. Menudo show, para que nos digan que somos gemelos. Pero todo isto cantando. Sí. A actuación continua. Pero o máis gracioso de todo é que vai pasando o tempo e non cambian as cousas.
Os estábamos aí no camerino. Seguimos ao revés. Como estamos en camerinos diferentes. Salimos salió outro, igual de vestidos, pero un con os zapatos e outro con outro. O sea, da igual, o sea, tempo é así. Vamos seguir escoitando a historia de cinema. Se non botámosla aquí toda a noite, hai que seguir. Córtanos, que somos un Outro día sinvergüenzas. facemos un especial. Gracias. Agora vamos ao escenario de novo, pero vai estar ocupado por os participantes de Agora ou Nunca.